A Feira de Padrón é unha cita con moita zona na contorna de Santiago cada semana, pero que corre perigo de quedar ensombrecida polos refugallos, os restos que xera. Hai puntos de recollida como estes, pero denuncian que moita queda espallada. Porque non temos nin contedores, nin nos facilita o Concello unha bolsa de lixo, como fai noutros concellos, como na Estrada, que nos van repartindo bolsas de lixo para que amoremos o lixo. Al ponernos cuantos contenedores, como hacen otros mercados, distribuir el día de mercado, un contenedor, otro allí, la gente echaba todo dentro mucho más rápido para ellos y para nosotros. A maioría da xente deixa bolsas e tira, outra maioría recollo, que pasa que pagan uns por outros. Porque a xente é unha guarra, sí, é verdad. O sea, non todos os feirantes facedes... Non todos os feirantes fan isto. Pero nós non o deixamos tirado, e se non temos un contedor do lixo ou unhas papeleiras máis grandes, onde deixamos? Nunha caixa de cartón, isto quero dicir, é coller, non? Ven o tío, non? O das basuras, non? O do contrato, e xa está. Inas, vainos... O gallo queda todo aquí. O sea, eso tiña que facer todo o mundo, pero non o fai. A ver, vemos fundamentalmente plásticos, algo de papel tamén, non? Todo na mesma. Entonces queda atadiño aquí. Que cada persona debería de recoller o seu, o que ensucia. Aquí hace 3 ferias, ¿sabes? Estaban los de Greenpeace dando cajas para que metieran la basura, ¿sabes? Pero solo fue una feria o 2 como mucho. Así non se ensucia, e queda todo impecable, como se non pasara nada. Que che parece esa proposta desa suba na taxa de 0,68 por metro cadrado e día a 0,81 aproximadamente? A mí, sinceramente, sabes, por 20 céntimos non vas a llorar, pero... De quen crees que é a responsabilidade? De feirantes ou de que o Concello non lles facilite caixas, bolsas para tirar en o lixo? Pois eu penso que do Concello. Se lle van a cargar máis tasas aínda, para iso está o municipio, para iso se pagan as tasas. Non vexo adecuado que les teñan que facer o traballo dos demais, que non lle pertenecen. Non é culpa tampouco de la feria, porque se tiene que pagar el ayuntamiento, é normal, sabes? Pero tamén recaudan de aquí. Así como cobran, pois tamén que che den unha bolsa para recoller a basura. Non me parece xusto que o teñan que asumir os feirantes. Si hai por riba que estás a vender, e de que quer? Non é así, non pode ser. Pode facer o 80%, pero o resto, o 20%, vai para aí, para a Guiña. Creo que ti hoxe puideches falar cun concelleiro. Sí. Ximo que de momento non, que farán, pois non sei, sino 26 ou 27, cando se aprobe. A xente tiña que escarmentar de alguma maneira, só escarmentan cobrándoles.